amanhã. Hoje eu não posso chorar. Eu chorarei amanhã. Hoje eu não posso chorar. Um dia pra gente sofrer, o outro pra desabafar. Eu chorarei amanhã. Hoje o que eu quero é sambar. Eu chorarei amanhã. Hoje eu não posso chorar. Eu chorarei amanhã. Hoje eu não posso chorar. Veaba a receita da carne, onde, como tiñabas prometido, imos afondar na ciencia que se atopa, que se esconde detrás dunha das reaccións que non acontece nas panelas, nas olas ou nas potas, senón que nos acontece a nós, cociñeiros, manipuladores, xente que traballa co alimento, neste caso con as cebolas, que xunto cos allos forman parte do xénero Allium, que se pai da microbioloxía, Louis Pasteur, descubreu que tiñan propiedades antifúnxicas e tamén propiedades antibióticas. Pero que hoxe imos afondar nesa parte que fainos chorar, como din os portugueses, que fai que cando coa faca cortamos facendo brunoas ou cubiños, facendo fatías ou rodelas, no caso da xuliana, cando facemos un sofrito, cando as preparamos para unha salada ou cando as preparamos para engadir a tortilla de patacas, pois a xente, como é o meu caso, supoño porque levo óculos, sou miope, teño tendencia a ter ollo seco, temos unha maior sensibilidade a eses compostos que se libera cando a faca quebra ou rompe esas capas, esas saias que ten a cebola, que xa sabemos que temos que lavar a primeiro, quitar a primeira casca, ou a primeira capa, ou a primeira saia, que é a que máis correosa é, máis dura é, quedarnos con as máis tenras, que son as do interior. Non vou vos falar da caramelización cebola caramelizada, porque xa falamos do proceso da caramelización nos papanduxos, lembranciña por aí, nem do que acontece cando fritamos unha cebola, porque comeza a reacción de Maillard, ou ben cando sofreímos, que comeza a perder parte da súa auga, comezan a volatilizarse os compostos responsables das nosas bágoas, dos nosos choros, dos nosos pesares, como cociñeiros ou manipuladores de alimentos, e que tamén, ao igual que acontecía cando poñemos a cociñar un ovo, a clara pasaba de ser translúcida a ter unha cor branca. Aquí temos unha cebola que pasa de ter unha cor branca, morada ou amarela, dependendo da variedade, a ser máis translúcida. E iso acontece do mesmo xeito que no ovo, por unha modificación na estructura de compostos desas células, que son células vegetais desas cebolas, supoño que parte de proteínas e de outros compostos relacionados, que ao modificar a súa estrutura, a súa conformación no espazo, pois modifican tamén o xeito no que absorben a luz e pasan de ter cor a non tela, a ser translúcidos ou transparentes. Pouca máis ciencia hai que contar nisto, non? O que nos interesa é esa reacción que acontece en nós cando preparamos esas cebolas, que desas bágoas, deses choros, en fin, deses dores, que a min ata se me produce dor ao fechar e abrir os ollos cando estou coa faca cortando ou fatiando a cebola. E isto acontece pola acción de varias enzimas. A primeira que se coñeceu foi a que comparten os dous, o allo e a cebola, ese xénero Allium. A cebola é a especie Allium cepa, que é a enzima alinasa. Esa enzima está presente nos vacuolos das células da cebola,
se colledes entre as diferentes capas ou saias, hai como un pequeno tegumento, como un filme moi finiño da cebola, que de seguro que cando estuvo lavades no, no, na escola, nos institutos, observases alguna vez no microscopio óptico, como unhas celdiñas de panais de abella, que son a exemplificación máis didáctica e máis visible e máis chamativa desas formas das células vexetais, con esa parede celular ríxida, esa membrana plasmática, e logo todo ese citoplasma con todos os vacuolos, o núcleo, ribosomas, os cloroplastos, que é onde ten lugar a fotosíntese, un sinfín de orgánulos celulares que se poden observar de xeito moi sinxelo con ese tegumento finiño ou ese filme finiño das capas da cebola. Pois ben, esas enzimas alinasas que están presentes nos vacuolos desas células, cando a faca rompe, quebra esa parede celular, máis esa membrana, libera deses vacuolos as alinasas que, conxuntamente con os compostos sulforados que están presentes no citoplasma desas células tamén, dan lugar á liberación como unha evaporación, como unha volatilización en forma de gases, de efluvios ou vapores, de compostos sulforados que reciben o nome de sulfóxidos de tiopropanal, tiosulfonatos ou Prensco, ou como lle chamaron no 1950 Pascal e Prodniff, deixovos aquí os nomes en baixo correctamente para que sepades deles, o que se chama o factor lacrimóxeno, non? Que cando a faca corta ou fatía a cebola, a máxima concentración manténse nestes vapores ou nestes efluvios, nestes gases, durante os 30 segundos e manténse ata 5 minutos unha vez que xa estamos tratando esa cebola. Por iso, moita xente como a min, que somos moi sensibles, ata que a cebola está sofrindo nese sofrito, seguimos tendo pois, ese dor, ese escozor nos ollos, temos tanta bagua e choramos tanto, non? E decirvos que iso acontece porque ese factor lacrimóxeno, ese sulfóxido de tiopropanal, ou tiosulfonato, ou Prensco, ou como queirades chamar, chega ás nosas pálpebras, ás mucosas que temos nas nosas pálpebras, se abredes as pálpebras, vedes que aí tedes unha mucosa, e tedes como unha, xunto coa córnea, hai como unha auguiña, unha solución onde estes compostos sulforados, o sulfóxido de tiopropanal, ao diluirse dá lugar ao ácido sulfúrico, un ácido moi forte que vai a provocar un estímulo. Se transmite polo nervo ciliar que está presente no branco dos ollos, na nosa córnea, transmitindo un estímulo, igual que na caso das papilas do linguais, na da capsaicina dos pementos, de calor, de quencemento dos ollos. Entón, como resposta, o cerebro activa as glándulas lacrimais, que son as que temos aquí no comezo do ollo, e dai comeza a producirse as bágoas que servirán para diluir ese ácido sulfúrico, para limpar esa solución e que non sigamos sentindo esa sensación de escozor, de picor ou de quencemento no ollo, non? E logo descubreuse no 2003 que ademais desa enzima alinasa había outra enzima, non quebráronse moito os miolos para poñerlle nome, chamáronlle factor lacrimóxeno sintasa, que non só participaba na liberación dese tiosulfanato ou eses sulfóxidos de tiopropanal ou Prensco ou factor lacrimóxeno, senón que tamén participaba nas rutas de sínteses dos aromas e dos alumes ou dos sabores das cebolas. E levoulles a House Food Corporation, máis aos investigadores liderados por un investigador asiático, deixo o nome aquí en baixo porque trabucaríame dicindo, a gañar o que se coñece no 2003 como Ig Nobel de Química ou Ig Nobel de Química, que é o Nobel ou Premio Nobel ou Premio Nobel de brincadeira para moitos, ou menor, que non ten a importancia nin a relevancia do Premio Nobel ou Nobel de Química correspondente, pero que levou a
que en 2008 pois unha empresa destas spin-off que xurden dos equipos de investigación das universidades ou dos centros de investigación de Nova Zelanda, que pensaran en crear un, ao igual que a maza Arctic, unha maza transxénica que por silenciamento, deixemos aí lembranciña cando falamos do papanduxo, da polifenol oxidasa non se pardea ao contacto co aire, pois eles pensaron nunha cebola transxénica que por silenciamento con ese ARN de interferencia se silenciase, quebrase a síntese da desa factor lacrimóxeno sintasa e, por tanto, non se xerara ese factor lacrimóxeno e sería unha cebola átara para persoas sensibles e que non fixera xorar ou chorar a ninguén. Pero, como ben sabedes, moitas autoridades, por desgraza, aí temos a Comisión Europea que segue considerando a eses organismos modificados por mecanismos de edición xenética como CRISPR-Cas, que foi neste ano gañador, dúas mulleres das moitas que interviron nese proceso de descubrimento deste sistema de edición xenética, gañadoras dese premio Nobel de Química, ou Nobel de Química, ou non o IGE, senón o que axan o verdadeiro e o que ten a categoría, pois siguen considerándose como organismos modificados xenéticamente, algo que é inexplicável, pero aí que está. Entón, pois, esa cebola por parte de Nova Zelanda nin puido sementarse, nin recollerse, nin, por suposto, comercializarse, nin importarse. E, pa mágoa de moita xente, como é o caso, quedamos en a cebola que non nos facía chorar. Iso sí, a semellanza cos fementos non só está en como nos afecta ese factor lacrimóxeno en estímulo a recepción no noso cerebro, senón tamén en como se ve afectada a cebola na súa produción, porque se a capsaicina variaba dependendo da variedade de pemento, había pementos con maior concentración de capsaicina que a outros pola súa xenética e polos factores ambientais que influían tamén na produción da capsaicina, no caso das cebolas temos que o factor lacrimóxeno tamén depende da variedade, se unha herdanza que teña pode ou non acumular máis ou menos cantidade desos compostos sulforados nese citoplasma e logo xunto coa linasa e a lacrimóxeno, o factor lacrimóxeno sintasa dar lugar a un maior contido e liberación deses vapores dos factores lacrimóxenos, e tamén polos factores ambientais. As cebolas que están sometidas a un maior estrés, tanto hídrico, é dicir, toleran maiores períodos longos de falta de choiva ou épocas de sequía, ou están sometidas a temperaturas moi altas, tamén van producir un maior contido dese factor lacrimóxeno nas seus despois de ser liberados os citoplasmas, non? E despois temos que tamén os solos, a calidade dos solos, se conteñen máis compostos do xofre ou compostos sulfurados, tamén van dar lugar a cebolas con maior liberación dese tiosulfanato ou sulfóxido de tiopropanal ou presco ou factor lacrimóxeno, non? Que tanto nos afecta. Pagamos as recomendacións que temos para evitalo, que son dende quencer, supoño que cun escaldado moi axiña, moi rápido, ou ben conxelando previamente esa cebola para que dese xeito se inactive esa lacrimóxeno, ese factor lacrimóxeno sintasa, ou o que facemos nós, que coa faca debaixo da villa ou na pía cortar a cebola, embrunarse en cubiños ou do outro xeito, en fatías ou en rodelas para as ensaladas e demais, debaixo da auga, para que esa auga reteña eses gases, eses efluvios que volatilizan cando a faca corta esas paredes celulares, esas membranas, e accedemos ao citoplasma das células da cebola, ese conxunción da linasa con o factor lacrimóxeno sintasa e a produción dese sulfóxido de tiopropanal ou ese tiosulfanato ou ese prensco ou factor lacrimóxeno. Tedes aí un senfín de nomes que podedes escoller entre eles. E tamén outra opción que tedes, que non é tan eficiente, achamos así, coller unha faca ben afiada para que cando fatiedes, cortedes ou piquedes a cebola ou corte sexa o máis fino e directo posible sen rasgar
esa parede, esa liberación sexa moito máis rápida, non? Ese comezo con esa samba maravillosa de Eu xorarei a mañá, Oxo que eu quero é a samba. Fíxena tamén, ademais de para dar pois, un pouco de, xa sabedes, este punto tiktokeiro aos meus vídeos, para rematar este ano pois, dando apoio, dando forza, dende esta cale a toda esa xente que, por desgraza, tivo moitísimos problemas persoais, perdas, situacións onde realmente chorou de verdade e como di a canción, hai momento para sofrer, pero tamén hai momento para desabafar. E chegou o momento no que necesitamos desabafar e deixar que choremos a mañá. Así que nada, ata aquí remataría o vídeo. Moito obrigada, moi agradecida por chegar desde ata el. Agardo que gostedes de, dade a matar piollos para enriba, se foi así, que o compartades para que a xente teña coñecemento, sepa o que ten que facer. Non sei se ao longo do vídeo puiden compartirvos vídeos nos que, como cobaia, puidestes ver como xor de verdade, como sofro cando corto as cebolas, e como evito, con esa, a ver se pola logística podemos facelo, estaré de veríadelo ou estaré de lo vendo agora nestes momentos, non sei, a ver como nos portamos. Suscribidevos aínda non estáis suscritos, porque vedes que aquí prometemos e cumplimos. Sempre estamos a defensa, a loita, a luta por transmitir o coñecemento que temos. E dadlle a campaíña ou o sinal para estar ao pendente de cando YouTube suba o vídeo. E se non xa sabedes, nas minhas redes sociais, te dolo na caixinha de información, avisarei vos sempre cunha un pequeno anecdotario de como foi o vídeo, a edición ou calquera cousa sobre o mesmo. Nada, este case é o último vídeo, agardamos da canle por este ano 2020, por iso de xa xorarei a mañá. Agardamos non despedir como ano pasado, non volveremos a despedir con sidra, para desexar que sexa un 2021 bo de verdade. Agardámosvos no seguinte vídeo, que agardemos tamén que podamos publicalo antes de rematar o ano, cun vídeo especial dedicado a outra parte da canle que tamén teño pendente de deixar vídeo. Nada máis, apertas para todos, abrazada máxima, bicos, beixiños, vemos no seguinte, deica logo.